con Chile. Foi unha xenial bofetada expresionista na oficialidade da época. Aprendiz e amigo de Gustav Klimt, pronto fuxiu do estilo decorativo deste e creou un estilo figurativo propio e innovador, converténdose nun dos maiores talentos do debuxo da historia, marcado polo dominio dos motivos psicolóxicos e sexuais. O tratamento da sexualidade pronto llevoulo ao desprezo social e incluso a cárcere. Cando comezaba a ser recoñecido, foi chamado a filas na Primeira Guerra Mundial. Enfermou de gripe española e faleceu á idade de 28 anos, 4 días despois da súa muller embarazada.